Nós como forza asinante na moción presentada co Partido Socialista, eu gustaríame saber unha cousa. Evidentemente, si todos os grupos estamos de acordo en abrir unha mesa para chegar a un consenso, a favor. Agora ben, o BNG introduciu algo máis en esa moción, non só a vía alta, verdad? E que había de dicir, porque me gustaría tamén que se reflexionara sobre este tema, que a día de hoxe, en pleno século XXI, as áreas metropolitanas, bueno, pois deberíanse analizar en tempo e non en tráfico en kilómetros de desplazamento. Eu recordolles que para a miña comarca, principalmente, pero tamén para as comarcas que quedan máis alá, chegar a Coruña é relativamente rápido, 20 e tantos minutos, 30 minutos, 40 minutos, polo tanto somos en calquera cidade grande do Estado español seríamos claramente área metropolitana. Estamos sufrindo, dende hai moitísimos anos, unha peaxe que se nos impuxo con nocturnidade e alevosía en víspera da celebración de fin de ano, e que para nós é tan importante como a planificación de infraestructuras da área metropolitana. E cando unha administración como a administración provincial decide tomar este debate en serio, eu creo que a proposta que fai o portavoz, ou eu entendo así, do Partido Popular é unha proposta seria, e imos a falar de todas, non? Porque eu cada vez que veño a un pleno pago 3 peaxes, de ida e de volta, e recórdolles que veño dun territorio que ten os mesmos datos demográficos e económicos que a Galicia interior, que temos unha das economías máis baixas e máis precarias de Galiza e do Estado, e que, polo tanto, para nós as peaxes, pois bueno, son doblemente peaxes.